Proxecto Brazolinda, creadores de xogos de mesa en galego. O 2 de xaneiro de 1921, un barco que ía facendo a ruta de Bilbao a Cádiz collendo xente para logo eles noutro barco marchar para América, afundiu nunha noite de moita tormenta nas costas de Sálvora. Como era comezo de ano, a xente de Sálvora estaba en ribeira de festa e, ademais de estar aí a xente, tiñan tamén os barcos. E quen quedaba na illa, que eran os anciáns, os nenos, nenas e unhas adolescentes, axudaron no salvamento de toda esta xente. Especialmente destacaron 4 mulleres que son as que pasaron á historia, pero realmente houbo máis xente na aldea que tamén colaborou. Neste caso, nós imos ser estas 4 mulleres, as heroínas de Sálvora, que indo á zona do naufraxio e regresando, imos salvando xente. E ao mesmo tempo, mandaron unha dor na ribeira a pedir axuda para dar a voz de alarma e veu o Rosiña, que era un barco máis grande que tamén axudou a salvar xente. Aquel día salváronse preto de 60 persoas. Cada quen vai ter unha dorna e facendo ese traxecto, indo e volvendo, vai salvar 2 persoas. Logo coas cartas pódese salvar máis xente. Cando esta dorna que vai dar a voz de alarma chega e sai o Rosiña, cando o Rosiña ven e volve, salva 20 persoas. Salva moita xente, pero tamén tarda moito en chegar. Polo tanto, é bo aprender a ver en que momento convén mover cada barco. Esta cela final sempre é a última. Se unha dorna ven por aquí e saca un 3, tanto ten un e para dentro. O mesmo acontece con esta outra. E aquí hai que parar. Se eu vou camiñando por aquí, saco un 6, 1, 2, 3 e paro para coller xente. E só cando veña de volta será cando poderei salvar a miña xente. Feita a montaxe inicial co peón branco aquí, da xente que se salva, o azul aquí, da xente que afoga, as dornas en Sálvora, o Rosiña en Ribeira e as cartas aquí, temos que escoller, ademais da cor de dorna, tamén que persoa queremos ser. Nas instruccións aparece o nome das 4 mulleres. Escollemos un calquera e recordamos cal escollemos. Se no monte nos sai a nosa carta, por exemplo, imaginemos que eu son María e teño que María. Pois, ademais de salvar as 2 persoas que salvaría calquera ao chegar a Sálvora, salvarei 2 persoas máis. Esta carta non a vou perder nunca, vai quedar comigo toda a partida. Se eu non son María, salvo unha. E, ademais, ten sempre un efecto que veremos despois cando falemos detalladamente das cartas. Esta quedaría aquí na miña zona e eu sei que agora, que son amarelo, cada vez que volva a Sálvora, salvo 4. As 2 que salvaría sempre, máis as 2 que me dá esta carta. A dinámica de xogo é moi sinxeliña. Tíranse os 2 dados. Sempre hai que mover primeiro o azul. Esta peza. Estos son o barco que se está afundindo, as augas que están subindo e, polo tanto, 5 persoas que acaban de afogar. E agora teño aquí un 4, que é unha embarcación. Neste caso, só podo mover as dornas, pero se o Rosiña estivese xa en xogo, valería tamén para a Rosiña. E eu escollo, se quero mover a miña dorna, eu son amarela. Eu podo mover a dorna cara a zona do naufraxio ou a que vai pedir axuda. É dicir, podo facer isto, 1, 2, 3, 4, e quedar aí, ou podo facer isto, 1, 2, 3, 4, e pedir axuda. Vou facer así. Agora xogaría a seguinte persoa. Ten un 4, 1, 2, 3, 4, e a persoa verde escolle mover esta ou esta. Por exemplo, pode facer así. 1, 2, 3, 4, 5. Se nos 2 dados sae par, imaginemos que agora saiu así, 2 pares, ou saen 2 impares, cóllese carta. Esta é a miña tirada. Teño un 2 e un 4. Primeiro movo 4, 1, 2, 3, 4, e logo movo 2. Vou mover 2 coa miña dorna, porque sempre é bo que estean na auga. Hai cartas que nos levan directamente aquí, entón é bo que estean na auga. E agora collo unha carta. As cartas explicarémolas despois máis detalladamente. Neste caso é un refacho que leva as dornas de volta para a terra. Cando se usa, desbótase. Como estas estaban marchando, retroceden. Se unha delas xa estivese vindo de volta, avanzaría e salvaría, pero non é o caso. Só lle afecta as dornas das heroínas. Estas cartas rara vez lle afectan a esta. Esta simplemente ten que chegar ali, que xa é bastante. E seguiríamos xogando. Se ao tirar os dados saen 2 números iguais, non o foa ninguén. Sácase o dado azul e alguén, quen sexa que estea tirando, por exemplo verde, move 4.
Imos ver agora as cartas unha a unha. Este é un xogo colaborativo e veredes que moitas veces podemos regalarnos cartas uns aos outros para axudarnos. Por exemplo, se unha persoa ten o remo roto, ao tirar os dados, por exemplo, eu teño o remo roto e saquei un 3. Aquí avanzaría 5 este peón e logo eu 3. Como teño o remo roto, avanzo só 2. Se quixera mover esta outra, non lle afectaría, porque veredes que estas cartas afectanlle casi sempre a estas de aquí. Se eu quero mover a miña, avanzo 2 puntos. Se quero mover esta ou a rosiña, non lle afecta o remo roto. Eu tería o aquí todo o tempo, ata que alguén, eu ou outra persoa, atope un remo amañado ou ata que esta adorna, co remo roto, chegue de volta á sálvora. Ao chegar á sálvora, desaparece. Do mesmo xeito que se alguén me dá un remo amañado ou atopo un remo amañado, desaparecen do xogo, sacámolas. O refacho é un vento que leva de volta para a terra. Se unha adorna estaba saindo de sálvora, vai de volta e ten que volver saír. Pero se unha adorna estaba chegando á sálvora, favorecia e salvaría a xente que lle corresponda. Por tanto, pode ser positiva ou negativa segundo a situación de cada quen. Esta carta non se garda, úsase no momento no que sae. Todas a unha. Esta é unha carta que xunta todas as dornas onde a que está máis avanzada e podemos usar cando queiramos. Eu teño aquí reservada, porque ahora as dornas están na terra e non lle afecta. Pero imaginemos que imos xogando, esta avanza por aquí, esta avanza por aquí, van dando voltas e decido usala. Se a gasto, esta adorna ven onde a min, porque eu son a que está máis avanzada. E poñémonos aí xuntiñas. Esta é a de personaxe. Como dicíamos antes, se eu fose Cipriana, salvaría sempre 2 persoas máis, se non son, salvo unha. E todas teñen este efecto, que é que todas as dornas completan o traxecto que están facendo. Neste caso, están indo de volta para a sálvora. As dúas van de volta. Imaginemos que unha está aquí e outra está aquí. A amarela completa o seu traxecto e a verde completa o seu traxecto. E imaginemos esta outra situación. A amarela completa o seu traxecto e esta que non está na auga non se ve afectada. Por iso vos recomendamos que sempre que poidades as dornas estean na auga, que non haxa dornas en terra. As cartas de vaga de mar fan recuar as embarcacións. Hai 3 tipos. Neste caso, se só hai unha dorna, afectalle a persoa que tirou os dados. Se hai 2 dornas, afectalle a todos. Neste caso, se eu estou na miña quenda e tiro os dados e consigo unha carta destas, o que fago é retroceder unha cela. Se estou aquí, póñome aquí. Se estivese en terra, non me afectaría. Esta faría que eu perdese un obxecto. Imaginemos que eu teño unha carta, vamos buscar unha carta aquí que sexa un obxecto, este, por exemplo. Eu teño aquí un obxecto e saime esta carta de vaga de mar. Recúo unha cela e perdo un obxecto, que eu queira. As persoas non son obxectos. Se eu tivese unha carta destas, esta non se podería perder nunca. Do mesmo xeito que se teño un remo roto, tampouco serve como obxecto a perder. Son obxectos sempre dos que son beneficiosos para nós. Neste caso, desfaríame desta carta e desta outra que xa foi aplicada. E finalmente, a vaga de mar número 3, que ten o mesmo efecto de perder unha carta, pero ademais todas as dornas, incluída esta, e tamén a rosiña retrocede unha cela. Neste caso, eu retrocedo e esta retrocede. Se estivese o rosiña xogando, tamén retrocedería o rosiña. É a única que lle afecta a estas dúas. Logo temos a avería do motor do rosiña. Retrocede 2 celas o dado. É dicir, tiramos. Se eu quero, un punto sempre se vai mover. Neste caso é un 2. Se eu quero mover a rosiña e teño que restarlle 2 puntos, quedaría a 0. Neste caso movería 1, pero vamos poñer un exemplo un pouco máis claro. Se sai un 3, no canto de avanzar 3, avanzaría só 1. Quitámoslle 2 puntos ao dado. E amañase o motor cando o rosiña vai de volta á ribeira. Non hai carta para amañar o motor do rosiña. Luís Cebreiro era un oficial do barco que decidiu que non quería ser salvado mentre houbese xente que puidese salvarse. Entón el quedou ali na zona do naufraxio agarrando botes e colaborando para que puidese montar neles. E cando finalmente non quedaba máis xente para salvar, foi nadando e salvouse.
o cal dá unha idea do pretiño que estaban todos de Sálvora. Pero era unha noite de moito frío, e por iso a xente acabou morrendo. Luís salva neste caso 5 persoas automaticamente e desaparece do xogo, non se volve meter no monte de descartes, só aparece unha vez por partida. Esta carta ten varios usos. Cando unha persoa recibe sen gastar a carta, fixándose no que pon aquí arriba, esta é a única carta que afecta a xente que vai afogando. Achicamos a auga do barco, afoga unha persoa menos de cada vez. Se eu que teño a carta tiro os dados e sai un 1, afogaría sempre unha persoa. Se saíse calquer outro número, réstase 1. No canto de afogar 3, afogaría só 2 persoas. E así, sempre que eu teña a carta comigo. Se quero desfacerme da carta, teño 2 opcións. É o que está posto aquí embaixo. Eu podo desfacerme da carta e ir ao monte de descartes despois de ver os números que saíron. Imaginemos que saiu un 6 e aquí calquera cousa. Se eu non quero que afoguen estas 6 persoas, desfagome da carta e anulase ese dado, esa tirada. Outra opción é, sen ver o que está a pasar, esta é unha carta que é recomendable desfacerse só ao final da partida. Imaginemos que aquí está afogando xente, están salvando, estamos xa case acabando a partida e queremos aforrar quendas. Eu tiro isto, saíume un 3, quedaría moi cerquiña. Entón, dicíamos, se eu quero anular o 3, gasto, pero tamén podo gastala sen saber que vai sair. Se non sei o que vai sair, resto, sexa o que sexa. Entón eu tiro os dados e saiu un 5. Vou restar 1, 2, 3, 4, 5. É dicir, mentres a teñamos, afoga unha persoa menos. Se nos desfacemos dela despois de tirar os dados, anúlase o azul. Se nos desfacemos dela antes de tirar os dados, réstase o azul. Se unha persoa ten varias achicadoiras, só resta un punto aquí, non se suman. Polo tanto, se alguén ten varias, o ideal é que as comparta cos demais. Se cada quen ten unha, axudadesvos moito uns aos outros. A carta de Excalibur protéxenos dunha carta negativa, a que queiramos. Imaginemos que nos sae o motor do Rosiña que se estropea. Cancelámola con ela. Mentres a teñamos, o igual que a achicadoira, ten outro efecto, que é que cada vez que tiremos o dado, a nosa adorna avanza un punto máis. Se eu saco un, avanzo 2. Este é o efecto permanente e este é o efecto que tería se nos desfacemos dela para anular unha carta que non nos guste. Só cartas. Non pode anular un 6 nun dado para que non afogue xente. Só pode anular cartas que teña calquera persoa. O intercambio de cartas, o remo roto e amañado, Excalibur, ou o que sexa, faise en calquera momento, non ten que ser na nosa quenda. Se están xogando outras persoas e eu vexo que podo xogar ca miña carta, doulla. O caldiño podemos usar cando queiramos. Témolo con nós e cando nos interese gastalo, gastámolo. Como ten 2 dornas aquí debuxadas, significa que todas as dornas destas, porque a esta non lle vai afectar isto, avanza unha cela máis. Se eu a quixera gastar agora non tería moito sentido porque só avanzaría eu. Esperarei a que esta estea na auga para axudarlle, pero dependendo da situación na que estemos, pode ser interesante ou non. En calquera caso, gástase. Se temos varios caldiños, podemos gastar varios, sen problema ningún. E finalmente temos unhas cartas que teñen beneficios cando están por pares. Estas cartas, salvavidas, cabo, candil e bobina, fan que salvemos sempre unha persoa extra. No canto de salvar 2, salvaríamos 3. Se eu teño, por exemplo, esta carta e chego de volta a Sálvora, salvo 3, pero non a perdo, quedo con ela. Só se pode perder se ven unha onda de mar das que nos fai perder obxetos. Se eu teño esta carta e outra persoa ten o candil, que ten o mesmo efecto, e eu quero regalarlle, por estar xuntas, esta persoa avanzará unha cela máis. Cando se xuntan bobina e candil, súmase un punto á dorna da persoa. É dicir, se eu tiro isto, esta persoa verde ten estas 2 cartas xuntas, por tanto vai mover 2. Vai mover 2 coa súa dorna, non co Rosiña nin con esta outra. Cando alguén ten un salvavidas, salva tamén unha persoa extra. Se o xunta, salvaría 3. 1, 2 e 3. Por separado, neste caso, eu salvaría unha persoa pola carta e 2 porque é o que se salva sempre.
esta persoa salvaría 1, 2 e 3, máis as 2 que salvaría sempre, 6. Pero se me regala, eu salvo 1, 2, 3, máis as 2 de sempre. Polo tanto, estas cartas eu vou axudándonos con elas para ir salvando máis xente, pero non podemos andar regalándoas constantemente. Non pode ser que eu agora lle regale esta a outra persoa e outra persoa me regala a min. Unha vez que se regala, xa está. Por aquí, co peón branco, vaise ir salvando xente, e co peón azul vai ir afogando xente. Cando as dúas pezas se xunten, azul inda vai por aquí, inda dá unha volta completa, e cando as pezas se xunten nalgún lugar, remata a partida. Este é o número de persoas que se salvaron, neste caso 95. Ademais, recordade que ao inicio da partida, cada persoa escolle unha dorna, pero sempre hai outra máis que é a que vai á ribeira. É dicir, se xogan 2 persoas, hai 3 dornas. Se xogasen 4 persoas, que é o máximo para este xogo, póñense as 5, porque a quinta é de todos.